Sen medidas concretas e discrecional. Así describe a Xunta de Galicia o plan de desescalada presentado onte polo presidente do Goberno, Pedro Sánchez. Alberto Núñez Feijóo asegurou, ademais, que se fixo de costas ás comunidades autónomas. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta valoración que o Goberno galego fai do plan para a saída do confinamento, pero antes actualizamos os datos da pandemia na nosa contorna. Redúcense a metade os casos de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Hoxe hai 215 positivos. Isto supón un descenso de 361 con respecto á xornada de onte. Deles, 20 pacientes continúan illados no Hospital Montecelo, 2 no do Salnés e un no Quirón Salud Domínguez de Pontevedra. Por outra banda, 4 pacientes permanecen na UCI e 188 persoas evolucionan nos seus domicilios. Cabe recordar que dende o inicio da pandemia nesta área curáronse xa 530 persoas. A nota negativa, como sempre, a dos falecementos. Outras 15 perderon a vida polo COVID-19. Por último, na área sanitaria de Santiago, a que pertence ao Hospital do Barbanza, rexistráronse hoxe 505 casos, é dicir, 556 menos ca onte. Para calquera dúbida, lembramos que continúa operativo o número de teléfono 900 400 116. Para casos graves ou emerxencias está disponible o 061. 22 de xuño, esa é a data marcada polo Goberno para a nova normalidade, un proceso anunciado onte por Pedro Sánchez e que se divide en 4 fases. O plan de desescalada porase en marcha o vindeiro luns e farase de forma gradual en cada provincia. O presidente do Goberno anunciou onte o plan de desescalada, un proceso que se divide en 4 fases e que durará ata finais de xuño. A fase 0 é a de preparación. Esta durará dende o 4 ata o 10 de maio. Nela estarán permitidas as saídas dos nenos, os paseos en familia que viven no mesmo domicilio e o deporte individual ao aire libre, algo que xa estará autorizado dende este sábado. Ademais, dende o luns permitirase tamén os adestramentos dos deportistas federados e das ligas profesionais. Nesta fase tamén entran en vigor as primeiras concesións na actividade económica. Algúns locais, como os restaurantes con servicio de comida a domicilio ou os salóns de peiteado, abrirán para atención individual con cita previa. A fase 1 arrancará o día 11 e, ao igual que o resto das fases, durará polo menos 2 semanas. Aquí empezarán as actividades do pequeno comercio. Estes establecementos abrirán cun aforo limitado do 30% e os clientes deberán manter unha distancia mínima de 2 metros. Ademais, tamén se establecerá un horario de atención ás persoas maiores de 65 anos. Nesta fase empezarase tamén coa apertura das terrazas ao 30% da súa capacidade. Con restriccións tamén abrirán os hotéis, os lugares de culto e incluso as instalacións deportivas ao aire libre. O sector agroalimentario e pesqueiro reanudará a súa actividade e permitiránse tamén as visitas aos museos. Ademais, poderánse celebrar tamén actos e espectáculos culturais de menos de 30 persoas en lugares pechados e de menos de 200 en escenarios ao aire libre. Os velatorios limitaránse tamén para un número concreto de familiares. A fase 2 comezará o día 24 de maio e prolongarás ata o 7 de xuño. Nesta fase permitirase o contacto social en grupos para persoas non vulnerables, así como tamén os viaxes a segundas residencias, sempre cando estean na mesma provincia. Os comercios limitarán o aforo ao 40% e os centros comerciais poderán abrir. Tamén o farán os cines, teatros, auditorios e o interior dos locais de hostelaría ao 30% da súa ocupación. A capacidade aumentarase tamén nos espectáculos culturais e lugares de culto. As bodas tamén empezarán a permitirse para un número limitado de invitados. E, por último, aínda que o curso escolar non comezará ata setembro, nesta fase poderán abrir algúns centros educativos. Para rematar, o 8 de xuño poñerase en marcha a fase 3. Aquí o aforo dos locais aumentará ata o 50%, respetando sempre os 2 metros de distancia entre clientes. Tamén se limitará o aforo na restauración e flexibilizarase a mobilidade xeral. Ademais, reabriránse as praias, as discotecas e permitirase a actividade nas prazas de touros. Con estes datos, e se a curva epidemiolóxica segue unha boa tendencia, o 22 de xuño volveríamos á nova normalidade. Iso sí, cabe destacar que a desescalada non será igual para todo o territorio nacional e o ritmo estará marcado pola evolución da pandemia en cada provincia. E a Xunta de Galicia non comparte o plan presentado onte polo presidente Sánchez. Alberto Núñez Feijóo amosouse moi crítico coa proposta para sair do confinamento. Asegurou que ve algunhas luces e moitas sombras. Ademais, defende que se fixo de costas ás comunidades autónomas.
A Xunta de Galicia non avala o plan de desescalada presentado polo Goberno Central. Segundo Alberto Núñez Feijóo, ten algunhas luces e moitas sombras. Y el Gobierno no puede actuar de espaldas a los responsables sanitarios del Estado. Somos colaboradores necesarios e imprescindibles para poder entre todos acertar ante una situación la más compleja, sin duda, que hemos recordado en nuestras vidas. Pero o presidente galego, as comunidades autónomas teñen un papel testemuñal. Por iso reclama que se aprobe na conferencia de presidentes tras escoitar a todas as autonomías. Núñez Feijóo aboga polo traballo conxunto. Debería de ser un punto de partida. Y yo espero que nos lo deje mejorar. Y que nos lo deje mejorar por el interés del propio Gobierno, por el interés de los ciudadanos y por el interés de Galicia y de España. No caso galego, o presidente asegura que a proposta non se adapta á realidade territorial. Por unha banda, considera que está pensada para as realidades urbanas e non rurais. Tampouco gusta que a unidade de referencia sexa a provincia, en lugar da área sanitaria. Si en las 4 provincias gallegas la situación epidemiológica es igual, lo lógico es que pueda haber movimientos entre las 4 provincias. Más de 140 municipios gallegos en este momento no tienen un solo contagiado, lo cual significa que podrían pasar como mínimo de forma directa a la fase 3 y sin embargo tendrán que esperar semanas para conseguir lo que epidemiológicamente ya tienen hoy garantizado. Aínda que o líder galego aplaudiu que a desescalada sexa gradual, con períodos de 2 semanas entre fases e que se poida abrir o comercio con cita previa, asegura que a Xunta descoñece os criterios sanitarios que marcarán o cambio de etapa. Desconocemos, pues, cuáles son los criterios sanitarios exactos a los que los territorios nos tenemos que someter para obtener un resultado objetivo e incuestionable y que no dependa de la voluntad de interpretación del Ministerio de Sanidad, es decir, del Gobierno Central. Núñez Feijóo reclama ao Executivo que despexe as incógnitas que asegura abre o plan sobre a mobilidade da cidadanía e para o comercio, a actividade pesqueira, o rural, os hotéis ou a restauración. Tamén se pronunciou sobre as medidas propostas polo Goberno Central o alcalde de Pontevedra. Miguel Anxo Fernández Lores criticou a decisión de facer unha desescalada por provincias. Non comparto o feito de que se utilice unha división provincial, estamos falando iso é decimonónico, non ten nada que ver, é absolutamente incongruente, normal sería que esa centralización que se fixo inicialmente fora afloxándose e que as comunidades autónomas, que son os conocedores do terreo, pois vayan tomando medidas que se adapten ao territorio, ás características especiais de cada territorio. Non é o mismo as zonas rurales que as zonas urbanas, non é o mismo, bueno, en fin, a forma de entender a vida que temos en Galicia, que teñen en Cataluña ou que teñen no País Vasco. E é certo tamén de que as cousas poden cambiarse, non? E, de feito, non é a primeira vez que o Goberno cambiou de posición en posicións iniciais que non eran asumibles e que se foron modificando. A hostalería é, sen dúbida, un dos sectores máis golpeados pola crise derivada do coronavirus. Moitos establecementos levan máis de 45 días pechados e agora preparan para encarar a desescalada. En principio, as terrazas poderán abrir a partires do 11 de maio e o interior dos locais a finais de mes. Iso sí, con importantes restricións de aforo que sementan dúbidas sobre a súa viabilidade. O plan anunciado polo Goberno Central bota algo de luz sobre o futuro da hostalería. O Executivo marca a semana do 11 de maio para a apertura das terrazas e final de mes para que poida volver a actividade o interior dos locais. Por un lado, nos estamos alegres porque xa temos unha data, polo menos, aínda que non seña exacta, xa vemos aí ben vese o final do túnel, non? E por outro, bueno, pois polas características da apertura, pois vamos a ter que reorganizar e reestruturar xa non solamente os locais, sino tamén a nosa mentalidade, non, a hora de levar o negocio. Xa a partires da semana que ven os locais poderán preparar comida para levar, unha posibilidade que os hostaleiros teñen que valorar e que dependerá en gran medida das regras dos ERTEs que tiveron que aplicar nos seus negocios.
Si tens que estar cerrado para que che manteñan a xente en ERTE, pois moita xente dirá, pois mira, sigo pechado, sabes? É unha cousa que máis é moi razonable, váleme de pouco abrir e facturar si non vou realmente a ganar absolutamente nada, e máis, se ainda vou perder cartos, e o que vamos a conseguir con eso é que os negocios, pois, que xa están mal, van a ir bastante peor. Coñécense as distintas fases, pero non os detalles das medidas que terán que instaurar para poder abrir. A implantación de quendas ou a necesidade de reservas son algunhas que a Itubi estudará cos seus asociados para compaxinar a seguridade da clientela coa rendibilidade do negocio. Para organizar tamén os espazos porque é necesario, porque moitas veces tes sitio, pero non o tes ben organizado para meter a esa xente, e tampouco, antes, oye, pois a xente non lle importaba piñocarse, veña, vai, non podemos caer en eso. Temos que propoñer as normas nós, que somos ao final os que temos que velar pola seguridade de todos. Tamén extremarán as normas de limpeza que xa aplicaban os establecementos e algúns se plantexan medidas máis aló da distancia de seguridade, como a instalación de mamparas. Eu sí que porei algunha, porque o meu espacio no comedor é bastante pequeno, entonces tentarei, a parte da distancia, tamén ter unha barreira protectora, pero solamente entre mesa e mesa, xa digo, e estou valorando como por proxectar esa seguridade na xente. Ricardo Santamaría si apela a un cambio na mentalidade empresarial, apostando por construir unha identidade social que axude a que ninguén quede atrás nos tempos de crise. A pesar da situación, el ve o futuro con optimismo. Temos que volver a unha vida máis ou menos normal e tampouco nos gusta sentirnos enxaulados. O bar ten que significar algo máis que ir quitarse a fame, non? É moito máis. Somos e notamos, non, polas mostras de cariño da xente que nos están botando de menos moito e nos estamos botando moito de menos aos clientes porque ao final Unha das peticións da Asociación de Hostaleiros xa foi recollida polo Concello de Vilagarcía. Rabella traballa na flexibilización da ordenanza de terrazas para permitir ampliar o espazo que ocupan. Deste xeito, o Goberno local quere facilitar e axilizar a recuperación do sector. O Departamento de Urbanismo está a analizar a concreción dos criterios que permitirán ampliar a superficie total de vía pública que se poderá ocupar coas terrazas para garantir as normas de aforo e separación que estableza o Estado. Iso sí, o Executivo local matiza que sempre quedará garantida a accesibilidade dos peóns e que se trata dunha medida excepcional ligada á recuperación económica tras a crise do COVID-19. Deste xeito, búscase que os hostaleiros poidan contar co maior número de mesas posible para que o sector poida acoller un volume de clientela que faga rendible volver á actividade, tamén para axilizar a súa recuperación. Tamén poñen o foco sobre a hostalería dende a EMPE. José María Corujo asegurou que as limitacións de aforo dificultarán o traballo dos empresarios. Ademais, Corujo criticou tamén a decisión de abrir os hotéis antes de permitir a mobilidade xeográfica. Esta gente saldría de un ERTE que le impide una situación, un despido en los próximos 6 meses del ERTE, durante los siguientes 6 meses. ¿Qué hace? ¿Se va a poder mantener parte de la plantilla provisionalmente en el ERTE o va a sacar a la actividad a toda la plantilla para desarrollar una actividad del 30%? O sea, a mí me parece un despropósito. En Barbanza, comerciantes e hostaleiros ven con incerteza o plan de desescalada presentado polo Goberno. Dende as patronais locais aluden a que existen moitas dúbidas e que non hai nada claro sobre como van poder desenvolver a súa actividade. O sector do comercio e hostalería ve con incerteza a volta á súa actividade, sen entrar en profundidade nas medidas do plan de desescalada presentado polo Goberno Central. Entenden que existen moitas dúbidas na súa aplicación. As fortes restriccións impostas, principalmente na fase 1, fai que moitos comerciantes e hostaleiros o pensen antes de decidir se merece a pena ou non abrir os seus negocios. Que teñan en conta, sobre todo, o Goberno que decide sobre o tipo de medidas que normalmente en poboacións como a nosa, da Pobra do Caramiñal, os negocios son moi pequenos. Os negocios son pequenos en canto a tamaño, polo tanto, vai ser moi difícil o de guardar distancias de 2 metros, vai a ser complicado, sobre todo,
o tema dos aforos e isto, lóxicamente, vai a repercutir pois ao mellor no seu volumen de negocio. Outro día me decía unha comerciante do téxtil que como iban facer se alguén lle probaba unha prenda e ela despois tería que poñela 48 horas a debería de quitar, non? Porque ela, lóxicamente, non tiña estocaje pois para facilitar que as prendas estuveran constantemente expostas e a disposición do cliente na súa tenda. Os hosteleiros, por exemplo, nos preguntaban como iban a facer se teñen que servir nas terrazas e despois volver a entrar ao interior do bar pois tamén a servir, como terían que medidas tería que ser de desinfección. Que vai a pasar cos ERTES? Imaginadevos que eu teño 3 empleados e só podo abrir ca capacidade dun 30%, que vai a pasar cos meus empleados? Van seguir cobrando ERTE? Non, deberían de aclarar eso canto antes xa, porque a fecha para abrir xa está ás portas. Dende o sector comercio tamén piden a suspensión ou aprazamento das rebaixas. Porque abrir e facer descontos xa vai a ser un descalabro total para o comercio. Entonces tamén reclamamos axuda e cooperación de institucións como a Federación Galega de Comercio. Aínda así, dende as patronais mandan unha mensaxe de esperanza e ánimo e inciden en que sairán adiante. Aínda así, animar a todos, decirlle que o pequeno comercio, igual que a hostelería, sempre queremos coidar tanto dos nosos empregados como tamén dos clientes e que desta pois imos a sair. Precisamente o Concello de Ribeira iniciou xa a definición dos participantes dos 3 grupos de traballo que, representando o sector servizos, van colaborar na elaboración do plan local de desescalada. O alcalde, na súa comparecencia diaria, deu a coñecer o nome das empresas que, representando os distintos sectores de servizos, colaborarán co Concello na elaboración dese plan de desescalada local, co que pretende contribuirse con medidas específicas a levar mellor esta crise provocada polo coronavirus. No que é de turismo activo, donde estarán representadas a empresa GECO, Ría Rosa e Golfiño. Por outra parte, na hostelería, onde están representados tamén a través de o que son os propietarios de o Hotel do Ventos Vellos e do Bar. Faltaría por concretar parte do grupo de traballo dedicado ao comercio, aínda que se prevé que as persoas incluídas no mesmo pertenzan ás ramas da moda, os complementos e a perruquería. O Executivo boirense decidiu tamén abrir os paseos públicos e as áreas verdes do municipio que até o de agora estaban pechados. Con esta medida pretende que pais e fillos poidan empregar estes espazos para os seus paseos diarios tras a autorización do Goberno Central. Así manteránse abertos os paseos marítimos de Carregueiros, Barraña, Escarabote ou o da Ribeira Grande, e tamén os paseos do Río Obreiro e o do estuario do Coroño. Está tamén aberto o Parque da Cachada, aínda que só o seu acceso pola entrada principal da Avenida de Barraña. Si seguirán pechadas algunhas pasarelas e accesos a varios dos espazos públicos do municipio, ou non poder garantirse que se manteña a distancia de seguridade, e tamén para controlar a entrada de xente e evitar aglomeracións. Dende o Concello tamén informaron de que a Policía Local incrementará estes días os controis, sobre todo destas áreas, para coidar que non se usen nin se acceda a parques infantís e biosaudables, espazos recreativos e áreas e instalacións deportivas que seguen pechadas ao público. A Deputación de Pontevedra tamén se prepara para a desescalada. Nun encontro telemático cos alcaldes pontevedreses de concellos de menos de 20.000 habitantes, o bipartito provincial ofreceulles un gran pacto na provincia para coordinar coas administracións competentes o camiño cara ao desconfinamento. A intención é poder dar resposta ás fases previstas polo Goberno Central, sumando sinerxías e garantindo que os concellos poidan seguir atendendo as súas veciñanzas. Así, Carmela Silva comunicou aos rexedores que se dirixirá á Xunta de Galicia e o Estado para traballar de forma colaborativa. Tamén urxiu o presidente autonómico a convocar as deputacións para deseñar unha folla de ruta clara. Entre as medidas que plantexa o Goberno provincial está a de reorientar o orzamento e modificar o plan concellos para que os municipios teñan recursos para as novas necesidades creadas pola crise. Ademais, a intención é plantexar as propostas á oposición. Ata o momento, 52 municipios de menos de 20.000 habitantes acolléronse á liña de axudas extraordinarias polo COVID-19 da Deputación.
O sector do marisqueo arousán continúa coa súa particular desescalada. Se o luns e o martes foron as mariscadoras de apeas que volveron ao traballo, hoxe saiu faenar a frota da flote da Asociación Rañeiros Ría de Arousa. O igual que as súas compañeiras fixeron o cos copos reducidos para non saturar o mercado e con medidas de seguridade para evitar os contaxios. O marisqueo avanza para recuperar pouco a pouco a normalidade. O luns e o martes comezaron a traballar as mariscadoras de apé en Vilanova, O Grove, Cambados e a Illa. Hoxe foi a quenda da frota de aflote que forma parte da Asociación Rañeiros Ría de Arousa. Semana pasada, despois de manter unha reunión cos depuradores, chegar a un acordo de máis ou menos levar ciertas toneladas a terra, aproximadamente entre 8 e 10 toneladas diarias de ameixa sapónica. Distribuímos o traballo entre 2 días as mariscadoras a pé da Ría de Arousa, falamos, e despois da flote falamos da parte de Rañeiros, que é que gestiona todos os bancos de libre marisqueo boído, el libre marisqueo cabío e libre marisqueo os lombos. O igual que as mariscadoras, as embarcacións traballaron con copos moi reducidos, 8 kilos por mariñeiro a bordo. Tamén aplicaron medidas de seguridade para evitar os posibles contaxios. Hai un protocolo a seguir, que é que por embarcación non pode subir un mariñeiro máis a batea, hai unha distancia entre os vixiantes que pasan ao control do mariñeiro, obrigatorio levar guantes, mascarilla, e nas lonjas pasamos exactamente polo mismo. Unha distancia entre mariñeiro e mariñeiro de 2 metros, mascarilla, guantes, e a maiores na lonja poñeremos xabón nas zonas onde se lava habitualmente as mans ou desinfectantes. O seu regreso á actividade prodúcese nun contexto de incertidume. O sector aínda non coñece as axudas ás que terá acceso, pero ten claro que non pode permitirse perder mercado. Polo menos para sacarse do confinamento e empezar a actividade que non che entre outro marisco foráneo que pode ser de Portugal, Holanda, Italia e incluso Marrocos. Os rañeiros volverán saír faenar mañá. O venres está previsto que a asociación manteña unha reunión telemática cos depuradores para volver valorar a situación e planificar así o traballo da vindeira semana. Continuidade, necesitamos estes kilos, e iremos ao pouco que teñamos, que non nos queda máis. É dicir, o que está claro é que a ameixa non é un produto de primeira necesidade, como pode ser o peixe, o marisco non é. Como sabemos, isto é para os hoteles, os restaurantes, para cenas, comunións, bodas, para todo eso. É dicir, non é un produto de primeira necesidade para a compra da ama de casa. Galicia pídelle ao Estado un protocolo de actuación específico para aqueles casos de coronavirus que se dean nos barcos. Dende o Goberno galego indican que na actualidade non existe e que nos 3 casos que se deron na nosa comunidade a forma de actuación foi diferente nos 3. Remitimos un escrito ao Ministro de Sanidade pedíndolle a necesidade de que elaboren un protocolo específico para resolver as situacións que se poidan dar no caso de detectar un positivo a bordo dun dos buques. Dende a Xunta de Galicia entendemos que o ISM ten que incluir os criterios de positividade de análisis do COVID-19 nos recoñecementos médicos e epidemiolóxicos que fai de maneira habitual para todos os tripulantes que se van a enrolar nos diferentes barcos. Entendemos que é necesario un protocolo de actuación que permita mellorar a eficiencia e a eficacia de todos os medios que temos todas as administracións a disposición deste sector. Surge como consecuencia dos 3 casos detectados en 3 barcos e que cada un deles respondeu dunha maneira distinta. Na carta enviada ao Ministro de Sanidade alúdese á necesidade de definir este protocolo en distintos ámbitos de actuación, co obxecto de que a flota e as propias administracións afectadas poidan ter unhas pautas claras de comportamento, ben sexa durante a estancia do barco no mar, no momento do traslado a terra do tripulante ou tripulantes afectados, e tamén nos momentos previos ao embarque. Tamén piden que se aclare o papel das mutuas neste caso. O Concello de Noia está a levar a cabo estes días coa axuda de Cruz Vermella o reparto de máscaras reutilizables entre todos os nenos do municipio. A iniciativa xurdiu de xeito conxunto co grupo Iniciativa Solidaria Noia, que tamén está a colaborar na confección de outras prendas de protección para o Hospital Clínico de Santiago.
O permiso emitido hai uns días polo Goberno Central para a saída á rúa de menores de 14 anos foi unha das principais razóns que levou ao Concello, en colaboración co Grupo Iniciativa Solidaria Noia, a iniciar este reparto de máscaras entre a poboación infantil, coa que se busca aumentar a protección e seguridade dos cativos durante os seus paseos polas rúas. Pois isto xurdiu co Grupo Iniciativa Solidaria de Noia, que están confeccionando mascarillas e gorros para o Hospital de Santiago. Entonces surxeu a idea de facelas para nenos de 3 a 11 anos. Preguntarásme por que de 3 a 11? Pois porque os menores de 3 din que non é convinte e os maiores de 11 xa poden acceder ás de adultos nas farmacias. O Concello dispón de máscaras suficientes para toda a poboación infantil do municipio, que irán distribuindo polas distintas zonas do Concello nos próximos días. Sí, temos para todo o censo, que son así como 1.100 rapaces e rapazas. Hoxe estamos no Obre, despois nos vamos a Barro, Barquiña e Usoño, hoxe. Despois xa temos o centro, que o faremos no Polideportivo, no Coliseo Noela e no Conservatorio. Segundo a concelleira, a resposta das familias é do máis positiva, xa que se atopan con grandes dificultades a hora de adquirir este tipo de produtos adaptables para os seus fillos. Pois moi satisfactoriamente. Onte, desde logo, vímolo sobre todo onde fixemos o reparto a domicilio, que a xente moi agradecida, porque a día de hoxe todavía non hai onde comprar mascarillas para rapaces. Dende o Concello anunciaron que nos próximos días chegarán tamén outras 10.000 máscaras máis, cuxa compra se acordou na Xunta Municipal de Seguimento do COVID-19 e que se distribuirán entre a poboación adulta, tamén por todos os domicilios. 30 voluntarios colaboran diariamente na Delegación de Protección Civil de Pontevedra, un equipo que se encarga da distribución de alimentos entre os colectivos máis vulnerables e que colabora con colectivos como Cáritas ou o Comedor de San Francisco. Esta mañá todos eles recibiron o agradecemento do alcalde. O alcalde de Pontevedra e a concelleira de Protección Cidadá visitaron esta mañá as instalacións de Protección Civil co obxectivo de trasladar o agradecemento de toda a cidadanía polo traballo que están a desenvolver, un traballo necesario e imprescindible nesta crise sanitaria. Estamos tendo uns datos por debaixo da media das áreas sanitarias de Galicia e eu creo que iso todo é debido ao traballo de xente como o personal de Protección Civil, todos os servicios de emerxencia, sexan personal sanitario, sexan empresas concesionarias, sexan forzas de seguridade, de control e o comportamento especialmente exquisito e maioritariamente correspondente ás medidas que se tomaron desde a autoridade competente, que fan que entre todos teñamos uns resultados que deben de continuar. Non acabou aínda a pandemia. Canto máis respetemos as normas, é máis posible que os efectos negativos sean menores. A Delegación de Protección Civil en Pontevedra está composta por 30 voluntarios que se encargan de atender aos colectivos máis vulnerables, entre eles persoas maiores sen teito ou nenos que non teñen acceso ás novas tecnoloxías para continuar co seu curso escolar. Hai unha cousa que estamos facendo que para min considero moi importante, que é o dos nenos que están escolarizados a través do Secretariado Xitano, que temos que distribuirlle os deberes, porque claro, non teñen acceso ás novas tecnologías, entonces hai que levarllos físicamente, entonces isto, levarllos e recollellos despois para presentarllos. Nesto, calquer cousa que nos soliciten é o que facemos todo isto. Protección Civil colabora diariamente coas forzas e corpos de seguridade do Estado. Ademais, axudan tamén na distribución de alimentos no Comedor de San Francisco e en Cáritas, unha labor na que cumpren estritamente coas medidas de seguridade. E fronte á solidariedade da maioría, o comportamento duns poucos que non acatan as medidas para avanzar no control da pandemia. O xulgado de instrucción número 2 de Ribeira, en funcións de garda, vende condenar a un veciño da Pobra do Caramiñal como autor dun delito continuado de desobediencia ou incumplir de forma reiterada a obriga de confinamento. Foi denunciado ata en 9 ocasións e mesmo foi condenado nunha vez anterior por feitos similares. Na súa condena, a xuíza de garda tivo en conta
conta precisamente este agravante de reincidencia. O acusado, que se mostrou conforme coa pena, deberá afrontar o pago dunha multa de 600 euros. Seguimos con outras novas que nos deixa a xornada, porque as obras da Estación Intermodal de Pontevedra estarán rematados este mesmo ano a pesares da crise do coronavirus. Así o confirmou esta mañá a conselleira de Mobilidade. Etel Vázquez mantivo unha videoconferencia co alcalde da cidade na que se constatou que estas actuacións avanzan a bo ritmo. Unha boa nova, porque este mesmo ano os veciños de Pontevedra contarán con un gran complexo intermodal e con novos espacios de calidade e facendo cidade na cidade de Pontevedra. Tamén unha boa nova porque matemos activo ese investimento de 6 millóns de euros, a maior parte, máis de 4 millóns de euros aportados pola Xunta de Galicia. Iso significa manter activos tamén os 100 traballos directos e indirectos que se garanten con estas obras. Tras a interrupción do pasado día 15 polo cese xeral das actividades non esenciais, a Xunta de Galicia asegurou hoxe que as obras da estación intermodal avanzan con seguridade e tendo moi en conta as medidas de protección. Cabe recordar que este proxecto conta cun orzamento de 6 millóns de euros e é unha das obras máis importantes neste momento a nivel local. Por unha banda, estáse a executar un novo itinerario peonil entre as estacións de autobús e tren. Ademais, tamén se humanizará todo o entorno e farase unha remodelación integral da estación de autobuses. O obxectivo final é, por tanto, unir as dúas instalacións e crear así un gran conxunto intermodal na cidade. A UCI do Hospital Montecelo de Pontevedra está xa operativa. As instalacións volven a abrir tras o peche realizado o mércores pasado con motivo das obras de reforma. Unhas obras que tiñan como obxectivo construir 2 boxes de illamento. Os traballos sorprenderon a toda a cidadanía por ser realizados xusto en medio da pandemia. Porén, dende a xestión da área sanitaria aseguraron que esta decisión foi tomada pola baixada de ingresos na UCI. Neste eido e aproveitando as obras, renováronse tamén as luminarias e limpáronse todas as instalacións. Unha actuación exprés que permite a unidade de coidados intensivos do Hospital Montecelo ter unha maior capacidade no caso de que houbese unha segunda oleada de contaxio polo coronavirus. Un accidente na Illa de Arousa e un control de velocidade en Pontecesures permiten detectar 2 casos de persoas que se estaban a saltar o confinamento. A Garda Civil de Pontevedra investiga un veciño do Concello Insular que onte incumpriu a norma. Tivo un accidente de tráfico e deu positivo nas probas de alcohol e drogas. O seu vehículo colidiu contra un colector do lixo e despois saiu da vía. E foi o propio condutor que confesou aos axentes que viña de consumir drogas e alcohol. O turismo tampouco tiña o seguro obrigatorio. O caso de Pontecesures detectouse o pasado venres. A Garda Civil localizou un veciño de Ribeira que circulaba a 129 km/h nunha zona limitada a 50 e que deu positivo no consumo de substancias psicoactivas. O seu desprazamento tampouco cumpría coa norma do confinamento, xa que o condutor asegurou que ia visitar a súa moza. A Asociación Peñas Boiro conseguiu recadar preto duns 2.000 kilos de alimentos non perecedoiros na campaña desenvolvida en varios supermercados da localidade durante as últimas semanas. Todo o recadado xa lle foi entregado a Cáritas para a súa distribución entre as familias máis necesitadas do municipio. Ao final conseguironse recadar preto dos 2.000 kilos de alimentos. A campaña desenvolvida do 8 ao 21 deste mes de abril en varios supermercados da localidade ia en beneficio de Cáritas para ser distribuídos entre aquelas familias máis afectadas pola pandemia do coronavirus. Conseguimos 1.800 kilos de alimentos, fundamentalmente son aceite de xirasol, fariña, azucre, e tamén leite que eran os máis fundamentais. Tamén houve outras cousas que benvidas sean, seguro que fan falta tamén, e iso todo se lle entregou a Cáritas Boiro para a súa distribución a todas as familias vulnerables de aquí. A Asociación de Peñas Boiro conseguiu tamén xestionar unha partida de 5 toneladas de patacas procedentes da Limia. Xestionamos unha doazón de patacas da Limia, que en principio iba a ser menos, acabaron sendo como 5.000 kilos, o cual tuvo un problema logístico que nos resolveu, como sempre tamén que nos axuda o grupo JJ Chicolino. Entón, como eran moitas, pois tamén nos puxemos en contacto con Cáritas de Ribeira, con Manolo Mirás, que está facendo unha gran labor ali, e o seu equipo, e entón mandamos
1.700 kilos para Cáritas de Boiro, 1.700 kilos para Cáritas de Ribeira, e temos todavía unha partida pendiente de distribuir cuns criterios que nos vai facilitar o Concello de Boiro. Dende a entidade quixeron destacar o traballo que realizan entidades como a Cáritas, máis agora, nunha época complicada, na que existen moitas familias que están a pasar por unha situación delicada. O que nos queremos é transmitir, por unha parte, primeiro, que a xente sepa que fixo as doazóns, que sepa que chegaron ao seu destino, que é o máis importante, e por outra banda, tamén que poñer de relieve a gran labor que está facendo Cáritas, que está aí. E por outra, como nós, como Peñas, pois queremos transmitir entre a xuventude peñeira un pouco ese valor do compromiso social, ese valor da solidariedade nunha sociedade moderna como a nosa, non? Hoxe celebrouse o Día Internacional da Danza e Vila García non quixo pasalo por alto. Dende Rabella impulsouse unha iniciativa co Cancelo Eu Danzo na Casa, un festival online a través das redes sociais do Concello. Nel participaron centros de danza e agrupacións folclóricas tradicionais do municipio que enviaron montaxes dos seus alumnos e membros bailando nas súas casas. Os vídeos publicáronse no Facebook e no Instagram do Concello. Seguindo a liña desta proposta, Vila García está a preparar a Festa dos Maios virtual. Na actualidade xa hai 71 participantes inscritos que presentaron as súas composicións florais e artísticas e coplas. Todo sairá ben. Esa é a mensaxe que quixeron enviar os profesores do Instituto Valle Inclán a todo o seu alumnado. Unha mensaxe en forma de vídeo no que soa a canción High de Lighthouse Family. Con eles e coa súa alegría pechamos o informativo de hoxe. Vémonos mañá con máis actualidade do que sucede na súa contorna. Que pasen boa noite. So close to